Sí, hola. Vale. Hola, Luis. Bueno, hay un pequeño retraso de 30 segundos en la emisión, por lo que veo. No, bueno, no debe estar entrando sonido porque yo estoy aquí en la zona estoy en la zona de. Vale, nada, en principio.
Bueno, moi bons días a todos e moitas gracias por acercarvos aquí neste frío sábado, pero que está bo tempo. Hoxe, como sabedes, comeza o mes do cocido, non? É o 14? 15. 24. Hoxe é o 24 mes do cocido, ou empeza hoxe o 24 mes do cocido, que creo que foi, sin duda, un invento bon. A feira do cocido foiselle poñendo cada ano unha acicate máis, foiselle poñendo cada ano un aderezo máis, aquelas cousas que perduraron, pois mantuveronse no tempo, como o mes do cocido, que creemos que é unha medida rentable, e outros que, bueno, que foron nacendo, pois tamén foron quedando porque non eran interesantes, ou así o considerou naquele momento o goberno que había. Sin duda, unha das cousas das que estamos satisfeitos de como funcionou, de todo o que leva consigo o que é o conglomerado do mes do cocido, sin dúbida, o máis importante, un dos máis importantes, foi crear este mes do cocido, que máis que o mes do cocido, pois é todo o inverno do cocido, pero en todo caso, daquela sacáramos aquel lema de San Amaro San Valentín, o mes do cocido en Lalín. Eso funcionou, tuvo a súa repercusión mediática e, por suposto, despois tamén funcionou a nivel operativo. Hoxe comeza unha serie de actos que van, digamos, arreglar o que é, por así decir, o pistoletazo de saída, inda que podese dicir que a presentación do cartel deste ano foi o pistoletazo de saída. Unha vez máis, por culpa da pandemia, pois salimos daquela maneira. Sabedes que tuvemos que adiar a feira do cocido, pero o mes do cocido pois quedamos en que se mantiña no mesmo día. Por lo tanto, agora o importante é que este ano, que volve ser raro, como o do ano pasado, esperemos que menos, porque se ben é certo que a día de hoxe temos unha incidencia como nunca tuvemos en Lalín, tamén é certo que nunca, tendo moitísima menos incidencia, 5 ou 6 veces menos da que temos agora, pois tiñamos xente hospitalizada, cousa que non ocorre agora. Por lo tanto, eu creo que é unha boa noticia, porque se ben é certo que hai moitos contaxiados, non é menos certo que os contaxiados están moi leves. Prácticamente, nesta ola, a gran maioría, por non decir casi a totalidade, pero casi a totalidade dos que foron infectados nesta sexta ola, pois pasaron nos seus domicilios a enfermedade. Por lo tanto, bueno, o que o coronavirus, pois, de algún xeito amainou con respecto a aquilo primeiro, e iremos tirando e vendo o que é o que se pode facer e o que non. A nosa idea é que a partir deste mes de xaneiro, que empece outra vez a baixar, a idea é que do mes de febreiro pois se normaliza outro pouco a situación, de tal maneira que en marzo, en abril, poidamos ter unha certa flexibilidade para poder facer os actos. Os actos que imos facer, agora nos vai explicar un pouco Abelino, a idea é podelos levar a cabo. En todo caso, supoñemos que a medida de como vai evolucionando a pandemia, poderemos ir vendo se podemos, nalgún caso, ampliálo e outros por reducilos, ou incluso a mellor hai que suprimilos. Confiemos en que non haxa que suprimilos, confiemos en que poidamos sacar pa diante esta 54 feira do cocido e que sexa unha feira importante. Obviamente vai fora do día, é a segunda vez na historia que vai fora do día, a primeira foi o ano pasado, pero ainda así, indo fora do día, tuvémola igual. Este é o segundo ano na historia do cocido, nas 54 feiras, é o segundo ano que vai tamén fora do día, o domingo antes do Carnaval, e confiemos en que non haxa que adiar máis feiras do cocido, e confiemos en que a 55 feira do cocido sexa a do pistoletazo de saída definitivo da internacionalización. Porque a verdad foi que nada máis concedernos a internacionalización, faltaba unha semana, esa feira do cocido fixémola, pero máis que como internacional, como nacional, porque cando soupemos en Fitur faltaba unha semana para os actos, e logo xa a continuación xa non tuvemos a oportunidade de demostrar os valores desa internacionalización que supuñían para a Feira do Cocido e máis para o pobo de Lalín e para a comarca do Deza, porque a Feira do Cocido xa é un icono non só para Lalín, senón para todo Galicia. E con esa idea xogamos,
Que ocorre que este ano que tiñamos previsto tampouco podemos facer. Por lo tanto, faremos o mellor que poidamos todos os actos que hai previstos e confiemos en que o ano na 55 edición, que ademais tamén é unha edición, 55, xa son 55 anos, poidamos facela xa como se facían antigamente, sin ningún tipo de restriccións, e que poida lucir en todo o seu esplendor este gran acontecemento que é para o interior de Galicia, non só para a liña Feira do Cocido. Sin máis, Abelino, dibulla un pouco desta edición e logo despois tamén direi eu algunha cousa, concretamos algunha cousa nos queredes preguntar para explicar agora. Moi bons días a todos. Pois como decía ben o alcalde, arrancamos o cocido de San Amaro a San Valentín e poñémonos xa a traballar. Hoxe faremos a presentación de todos os actos que se van a levar a cabo nos 2 meses do cocido e, sin duda, vamos a presentar unha axenda moi completa que, como vemos facendo, desde que comezou a pandemia, levando a cabo actividades, a pesar de que sempre supoñeron un maior traballo. A vindeira semana estaremos en Fitur, será un pouco o arranque facendo a presentación do cocido ali en Fitur e levando a cabo reunións de traballo. Logo, cara a finales deste mes, faremos unha xornada de influencers locales para falar sobre o cocido como temos levado a cabo noutras ocasións, e logo xa o 20 de febreiro, coincidindo co que sería o día do cocido, faremos unha xornada con influencers de a nivel galego e a nivel nacional, xa con uns milleiros de seguidores, falando sobre o cocido. Esta idea é para poder trasladar, sobre todo, o cocido ás persoas máis xóvenes, a xente, a mocidade, e por iso optamos por este formato de facer visualizar o cocido a través dos influencers que hoxe en día a maioría dos xóvenes siguen. Ademais, tamén, cara a esas datas, faremos a presentación dun libro que recollerá a historia da feira desde o ano 1969 e ata a pasada edición que foi a 53. Será un libro que recollerá todas as feiras, todas as vivenzas que se levaron a cabo nas diferentes edicións, os cartéis, os cartelistas, os pregoeiros, e fará un moi bo resumen do que supuxo a feira para Lalín. Logo xa saltamos ao mes de marzo e arrancamos o mes de marzo co pistoletazo deportivo, que sin dúbida para o cocido e para as fechas do cocido sempre temos moitos eventos importantes deportivos que traen moita xente a Lalín, e o primeiro será a carreira do cocido. A carreira do cocido celebrarase o 13 de marzo e será o primeiro evento deportivo que faremos no Concello. Logo despois, o día 1 de abril, celebrarase o Día de Laxeiro, que coincide en venres, e ese día será o día que destinaremos para Laxeiro. Así mesmo, esa fin de semana xa se levará a cabo a tradicional mata, que será o domingo 3 de abril, que faremos a mata que ven sendo habitual. Así mesmo, xa nesa semana tamén se instalará a carpa do campo da feira, que este ano a carpa crece, medrando un 20%, para poder albergar todas as actividades que queremos levar a cabo, e tamén vai a ter unha modificación que se vai a notar, e é que faise un cambio do teito da carpa, que deixa de ser transparente polas datas, porque xa en febreiro, cando facía moito calor, xa había problema, entón no mes de abril máis aínda, entón pasará a ser deixará de ser transparente a carpa, pero xa digo, crecerá un 20%. E o primeiro acto que celebraremos na carpa, que é unha das apostas fortes do cocido e que presentamos como novidade este ano, é a Feira do Mel. A Feira do Mel, que levarase a cabo do 9 ao 10 de abril, e que, estamos seguros que teremos moito que contar dela, e estamos moi ilusionados para levar a cabo esa Feira do Mel. Logo, a fin de semana seguinte, coincidindo con Semana Santa, o 16 e 17 de abril, levarase a cabo o Divercocido para os nenos, que tamén se celebrará, como é habitual, ali na carpa.
E logo xa, pois o fin de semana seguinte xa estamos de cheo no cocido, xa estamos no 24 de abril, e este fin de semana pois hai outra novidade, como vedes pois hai moitos eventos durante 2 meses que vos seguirei contando, entón decidimos xunto ca escudería La Lindeza que venres pola tarde e sábado pois levaise levar a cabo o Rally do Cocido. Farase o parque cerrado aquí no Regueiriño, e ese fin de semana pois será o día do cocido e será tamén pois o rally do cocido. Ademais, pois xa vos iremos contando, pero estamos programando actividades para todo o día e, por suposto, pois concertos para as noites do fin de semana do cocido. Esperemos daqui alá, coas medidas que teñamos que facelos e coa normativa que este vixente nese momento, pero temos claro que vamos a levar pois a facer algúns concertos se a situación o permite. Logo, do 30 ao 1 de maio celebrarase o motococido. Como sabedes, pois celebrouse por primeira vez antes da pandemia e foi un éxito rotundo. O ano pasado pois non se puido levar a cabo e este ano pois celebraremos o motococido, que esperemos que sea posible, xa que, pois esta fin de semana tamén se está celebrando Pingüinos, así que seguro que en Lalín pois tamén podemos celebrar o motococido. E logo, o 6, 7 e 8 temos outra das estrellas sin dúbida deste ano, que será esa proba mundial do enduro, que hai que recordar que, insistir, porque non é baladí que só hai 7 probas en todo o mundo, e unha desas probas pois vai a ser aquí en Lalín, con pilotos de todo o mundo, e sin dúbida pois que durante toda a semana van a ter a Lalín cheo de xente, que van a ter o pobo con moitísima xente, e que nos vai a poñer, pois, sin dúbida, no mapa, porque non deixa de ser, pois, unha proba do Mundial. Logo xa, as 2 semanas seguintes, celebraremos o Nacional da Lalín Bike Race, volve a ser campeonato de España, esta vez de ultramaratón, o cal, pois, se xa era unha proba complicada, pois agora ainda vai a ser máis, e celebrarase, pois, como digo, 2 semanas despois do Mundial de Enduro. E así, todas as fins de semana estarán cubertas con... Así, todas as fins de semana estarán cubertas con eventos desde o 3 de abril ata o 22 de maio, son 8 findes de semana onde hai programados pois eventos potentes e de gran formato para os lalinenses, pero tamén para traer xente a Lalín e, sin dúbida, pois para que a xente veña a Lalín a comer, a comprar e a visitarnos e pois facernos un pouco de referencia. Como en dicía, a feira e rally do cocido pois van a coincidir, porque con algúns eventos tiñan que coincidir e creemos pois que esa é unha moi boa fecha para ese fin de semana do cocido, que sin dúbida pois queremos que sea un fin de semana grande. Pola miña parte, nada máis, un pouco desgranadas todas as actividades, pois deixolles a palabra ao alcalde. Moitas gracias, Abelino. Decía ahora Abelino, concluindo, que todas as fins de semana, desde o 3 de abril ao 24 de maio, 8 fins de semana seguidos, hai programados actos potentes de gran formato que de algún xeito van traer xente a Lalín, non a que quixéramos por culpa da pandemia, pero sí que van traer xente a Lalín. Uns máis que outra, obviamente, pero vai haber xente en Lalín. Quería dicir con isto que había que facer da necesidade de virtude. Nunca hai mal que polo ben non veña. Entón, a pandemia permiteu-nos, entre outras cousas, saber que se pode desestacionalizar o cocido, que levámoslo dicindo desde sempre, pero nunca houve unha prova evidente de que se podía desestacionalizar. Este ano comprobouse que non Brau se pode perfectamente suministrar cocido. Houve aquí algún restaurante coñecido de todos vós que durante o mes de agosto os fins de semana estuvo ateigado de xente que non tiña onde meter unha persoa comendo cocido os fins de semana de agosto. Por lo tanto, é mentira que o cocido sexa un plato de inverno. O cocido é un plato totalmente desestacional, donde mesmo se pode comer o 31 de decembro, que se pode comer o día 25 de xullo. É certo que xa ocurría así nas nosas aldeas, porque eu lembro-me que cando era neno, nas festas das casas do Santiago, do Apóstol, ou no San Benito, que era a miña festa que había en Xaxán, comíamos cocido toda a vida. E un é o 25 de xullo e o 26, e outro é o día 10 e 11 de xullo. Por lo tanto, o cocido está claro que se pode comer todo o ano. Por lo tanto, eso dou de boa a pandemia. A pandemia, o feito de levar a feira
ao 24 de abril vai nos permitir tamén que durante máis tempo haxa ese abanico do cocido. Por lo tanto, a xente, en vez de vir tanta xunta como viña nunha feira normal, o normal, valga a redundancia, será que veña, pero ao mesmo, moito máis espacio de tempo. Entón, agora empezaba o pistoletazo de saída co mes do cocido, e logo, por, bueno, dous domingos despois do domingo do cocido, é dicir, o domingo seguinte ao domingo do Carnaval, acababan, por así decirlo, os actos potentes. Por lo tanto, ahora empezamos igual o 15, pero hasta o 22 de maio vamos ter actos, algúns de gran formato, como pode ser o Campeonato do Mundo de Enduro, que confiemos en que a hostelería este petada durante os días que dure, porque, sin dúbida, é un dos acontecementos máis grandes. É a única prueba que hai en España de enduro, é a única prueba que hai do campeonato, primeiro que é puntual para o Campeonato do Mundo, pero é a única prueba que hai en toda España. Por lo tanto, iso significa moita xente de fora, e aí, pois, creo que é unha oportunidade para dar a conocerla ali. Por lo tanto, para concluir, eu que quería decir que este programa que estamos montando é adaptándonos ás necesidades, non é por noso gusto. Comentaba Belino que o Rally do Cocido o metemos o sábado a víspera, máis antevíspera, debido a que non había datas para metelo, había que salvar a Semana Santa, entón non había datas para metelo, e tiña problemas tanto a Federación como nós para buscar un sitio, porque xa levar noso cocido ao mes de maio xa nos parecía un pouco excesivo, entón eu creo que en abril pode ir mellor e creo que pode funcionar ben. Así que eu animo vos a que fagades, aos esteleiros que aquí estades e aos colaboradores, a que fagades da necesidade de virtude, e que o feito de contar con máis meses para vender o cocido, pois poida vir a mesma xente, só que máis repartida, e, por lo tanto, sexa unha fonte de ingresos importante para o noso concello e tamén para a nosa comarca. Queda claro que a desestacionalización do turismo é unha prova evidente. Eu pídovos que aos hosteleiros dúas cousas. A primeira é que coidedes a nosa galiña dos ovos de ouro. Se non a coidamos, ou lle queremos facer poñer máis huevos da conta, ao final imos ter un problema. Por lo tanto, que coidedes como ouro en paño o que é o evento cocido, que é máis con plato. Sí, é un plato, pero é moito máis con plato a feira do cocido. Entón, eu que vos pida que o coidedes dunha maneira, que o mimedes como se fora algo voso, que é. Porque a veces esas son cousas que organiza o Concello. Que va? Organiza o pobo de Lalín. Aí temos que ir todos da mão. O Concello pon a parte que lle toca, os comerciantes poñen a parte que lle toca, os proveedores poñen a parte que lle toca, e os hosteleiros tedes que poñer a parte que vos toca. Por lo tanto, é un proxecto de todo o pobo de Lalín, desde a cima hasta o fondo. Por lo tanto, é un proxecto de todos. Eu creo que se o cuidamos entre todos, pois que teremos un rendimiento importante, porque o cocido xa é algo transversal. Remato concluindo dicíndovos que estamos pechando coa Xunta de Galicia, porque tamén que a pandemia nos foi como nos foi. Estamos pechando en colaboración coa Xunta de Galicia un programa moi interesante e moi potente que vai vir da mau de gastronomía, música, cultura e Camiño de Santiago, que se van chamar os Cocidos do Camiño, que non é... Nós xa tiñamos un proxecto que se chamaban Cocidos do Camiño, onde viñan cocidos de outros sitios, como Maragato, como Montañés ou Lebaniego de Potes, ou outros por aí que pudera haber, e que facíamos, digamos, algún tipo de hermanamento con eles. Ese era un proxecto que se montou hai anos e que non foi tan mal. Sabedes que o Camiño de Santiago é a marca máis importante que ten agora mesmo Galicia. Incluso me atrevería a decir que España. Eu creo que xa a marca máis importante do noso país é o Xacobeo. É a miña opinión. Desde logo é a máis importante de Galicia. Todo o que sexa, sumarnos a esa marca Camiño de Santiago é bo para nós. Por aquí pasa dous camiños. Somos cruce de camiños, porque somos cruce de carreteras, pero tamén somos cruce de Camiños de Santiago. Aquí xuntas o Camiño de Inverno, que ven desde Ponferrada, que é unha variante do francés, que eu creo que vai coller auxe. E digo-vos porque creo que vai coller auxe. Porque eu que estou facendo o Camiño de Santiago, faz relacións con xente, ou ir solo, vas facendo relacións con xente que non coñeces, e logo contanche. E eu como fago etapas e paro, e logo fago outra semana e paro, a xente que sigue facendo o camiño e que fixeches amistad con ela, cando chega a Santiago, pois chámate e contache como lle foi a experiencia.
Eu que empecé no Brao, como sabedes, a última semana de agosto, os que contactei con eles e co chegar a Santiago me contaron, un deles coreano, outro deles de Vancouver, outro americano, coincidían nunha cousa, que o camiño estaba moi ben, pero ao chegar a Sarria que se convertía nunha feira, porque como moitos fan a Compostela, queren facer os 100 últimos kilómetros, ao final aquilo sei que en vez de un camiño parecía unha feira. Iso é a versión que me dan peregrinos totalmente independentes, e que non teñen nada que ver comigo. E entón dixen, bueno, pois cando volvas a facer, xa sabes, en Ponferrada, apartas polo de inverno, que o de inverno non é unha feira. Entón eu creo que o camiño de inverno ten moitas posibilidades, porque o clásico francés, que é o de sempre, está super saturado, sobre todo os últimos 100 km por culpa de que a gran maioría da xente non fai os camiños inteiros, fai os últimos trozos para ter o diploma ese da Compostela, porque sabedes que hai moita xente que lle gusta máis ter o diploma que facer o camiño. Entón, bueno, dicía, é que chegamos a Sarria e aquilo non parecía o camiño, parecía que íbamos todos por unha feira ou por unha festa. Entón, esas posibilidades témolas co camiño de inverno. O camiño da Plata, que está pouco utilizado, tamén hai que dicilo, tamén é un camiño que vai ter, eu creo que pode ter, por iso hai que cuidar e hai que unir o cocido ao camiño, creo que pode ter moitas posibilidades, porque veredes, o AVE está a 2,15 horas Ourense-Madrid. Na zona de Madrid hai 6 millóns de persoas, máis, un pouco máis de 6 millóns de persoas. Por lo tanto, agora, a Compostela que antes se facía desde Sarria, algúns, por culpa do AVE, poden optar por facela desde Ourense. E iso significa o paso por Lalín. Por lo tanto, son dous camiños que, frente ao supersaturado francés, van coller auge ou deberían coller auxe. O de inverno, polo que vos dixen, de que está outro moi saturado, e o da Plata, porque o AVE vai ser unha fonte de oportunidades para toda a zona de Ourense. Dadevos conta que desde Lalín, imagínate, desde o kilómetro cero de Lalín, que inventamos hai moitos anos, ti podes salir do kilómetro cero agora, en 3 horas estar en Madrid Chamartín. Iso antes era impensable, pero é que non estás en avión. Ti se sales ali do centro de Lalín hasta o centro de Madrid indo en avión, non das chegado en 3 horas. Pois agora son o AVE 2:15 Ourense-Madrid e poñedelle que sean 3/4 de hora de Lalín a Ourense. É unha autovía sin peaxe, e encima que chegas en media hora. Poñe que para cambiar, para coller o tren, unha cousa e outra, incluso para tomar un café, poñe un cuarto de hora máis. É dicir, que en 3 horas ou 3 horas menos algo, ti podes salir do casco urbano de Lalín e estar en Chamartín. E iso é imbatible, porque o avión non é capaz de facelo. O avión tes 3/4 de hora hasta Santiago, ponlle outros 3/4 de hora esperando ali para coller o avión entre que facturas e tal, ponlle 1 hora de voo e ponlle baixar desde Barajas. O avión é imposible estar en menos, e eu que utilicei moito ese transporte cando estuve no Senado, podo vos dicir que era imposible menos de 3 horas e media, 4, eu non daba estado no Senado. Pois agora, co AVE podes estar casi nunha hora menos. Por lo tanto, iso é unha oportunidade. O AVE vai traer unha oportunidade a Ourense, e non só estar a 25-30 minutos de Ourense, é unha oportunidade para toda a área de influencia. Así que, entre o AVE e a Ruta da Plata e máis o camiño de inverno, creemos que temos unha oportunidade. Por iso queremos xunguir o cocido a marca Camiño, e por iso os cocidos do Camiño, para potenciar todo aquilo que ten que ver cos cocidos do Camiño. O proxecto está presentado na Xunta, dixéronnos que sí, pero que había que remodelalo, entón eu confío en que o vicepresidente, que é de quen depende o turismo, pois nos diga pronto como podemos facer, e con isto da pandemia algúns actos retrasaránse, pero a idea é montar un proxecto de actos potentes que se van chamar os cocidos do Camiño e que vai levar música, cultura, Camiño de Santiago e gastronomía. Esperemos que iso vai traer máis que xente, que tamén vai traer nome para Lalín. Estámoslo facendo da mão dunha empresa que todos coñecedes, importante, que ademais é aquí de Lalín, que fixo cousas na Ribeira Sacra e que lle saliron moi ben, e que entendemos que tamén non ten por que salir este proxecto. De feito, nos encargámoslle este proxecto a eles polo éxito que tuveron nalgúns eventos que están facendo por España adiante, e encima, como digo, son de Lalín. Xa vos avanzo tamén que estamos traballando nun proxecto en 2 solicitudes de axudas de turismo dos fondos Next Generation, que nos darán ou non, e que se centrarán no turismo e no gastronómico. Son proxectos europeos que hai que pedilos, que xos poden dar ou non, e que levamos traballando 2 meses neles. Esos serían dos fondos Next Generation.
Así que se cumplen os cocidos do camiño e se cumple que os fondos europeos podemos pedir, nos dan algún dos dous proxectos nos que estamos traballando de turismo e no gastronómico, pois creemos que se pode facer unha edición bastante potente desta 54 edición. E xa sin máis, presentamos o PIN desta feira do cocido, o cartel sabedes que é de Manolo Paz, un dos escultores importantes. Eu creo que os tres escultores máis importantes que había en Galicia, sin duda, era Leiro, que fixo o cartel o ano pasado, se mal non recordo, hai dous anos, fixo o cartel, Paco Leiro. Para min hoxe Paco Leiro é o mellor escultor de España, non de Galicia, de España. E logo quixemos, como xa tiñamos bastantes pintores, eu quixen coller escultores de renome. Entón, o ano pasado pideuse a Paco Pestana. Desgraciadamente, unha semana despois do cocido morreu, doulle un infarto deses, era un home fuertísimo, como sabedes, doulle un infarto e pois morreu, unha persoa que lle quería moito a Lalín, Paco Pestana, este ano Manolo Paz. Sin dúbida, estes tres, eu creo que son os tres mellores escultores de Galicia. É a miña apreciación. Eu polo que me din os meus amigos que conocen de arte, porque eu de arte entendo xusto, pero, sin dúbida, son dos tres máis potentes. Por lo tanto, metémoslle, por así decirlo, unha dosis de cartelistas de escultores consolidados. Este ano tocou a Manolo Paz. Ele é cambadés, igual que Leiro, e igual que a Sorei. Nós temos moita relación con Cambados, a estatua de Loriga, e máis a estatua de Ramón Aller fixoas a Sorei, que foi un dos relevantes do século XX da escultura, e que Paco Leiro confesaba en que viña a Lalín no autobús a estar mirando a obra de Sorei durante un día inteiro. Primeiro miraba a estatua de Loriga e depois miraba a don Ramón Aller. Por lo tanto, este ano tocoulle a Manolo Paz, aínda que poden parecer un mergeleros, pois el pintou como se foran orellas de porco, como se fora unha cabeza con moitas orellas, que foi o que explicou el. Obviamente, ele é un escultor fundamentalmente en pedra e en outros materiais, e, por lo tanto, fixo algo que realmente se pode plasmar nunha escultura sin ningún problema. Entón, son como aí moitas orellas de porco xugando, nunha especie de cabeza de varias cabezas xuntas aí, porque sin duda a cachucha é o casi o máis importante do cocido. Entón, ele xogou con iso, cas cabezas do porco. E o pin, pois, é unha representación prácticamente do cartel, que espero que vos guste, inda que os pins son todos controvertidos, uns gustan máis, outros gustan menos, pero, bueno, son os pins que están aí. Agora, sin máis, se nos queredes facer algunha pregunta, tanto os medios de comunicación como os que vos dades cita aquí de colaboradores do cocido, do mes do cocido, pois estamos a vosso dispor. En principio, tiñámola prevista en Anseán. O que pasa é que co da pandemia, pois xa falamos de adiala, non? Entón, sigue prevista en Anseán. Perdón, sigue prevista en Anseán, salvo que siga o coronavirus como está, porque tamén os veciños non lle teñen, o sea, tamén están preocupados porque ao haber coronavirus e xente de fora, pois tampouco é algo que lles apetecera moito, non? Por lo tanto, digamos que Anseán era a parroquia elixida este ano, que pediron eles ser, e seguimos contando con eles, independentemente que xa vos digo, os actos haberaos ou non, os actos que se xuntar xente vai depender de como estea o tema sanitario. O que si xa falaramos no seu día é que a gala do cocido queda eliminada, porque aí son 3.000 personas dentro do Lalín Arena, e iso sí que non hai posibilidades de facela. Entregaremos os premios igual a Álvaro Cunqueiro e premios de gastronomía de Galicia, eses dous premios entregarémolos na Televisión de Galicia nun lugar que escolleremos para ese fin. Pero o que é o formato de gala onde veñan artistas e montemos aí no Lalín Arena, obviamente, ao ser un sitio cerrado, non se pode facer. Todos os actos que fagamos van ser abertos na carpa, a carpa que poñemos xa de Xabelino, que como é no mes de xullo, podíase convertir aquilo no mes de abril, perdón, podíase convertir aquilo, se é uns días bons, nun invernadeiro, porque aquilo podemos nos asar ali. Entón, o que se lle pon é o techo que é translúcido, para que dé algo de claridade, pero que non pase o sol, calculando que haxa sol. Se hai chuvia e está oscuro, vaise ver algo menos dentro da carpa, pero o risco de que veña sol é importante e que non nos vai a facer ali daño. É como ali se vai facer a Feira do Mel, que temos unha gran
ilusión posta na Feira do Mel en convertir a Lalín na primeira Feira do Mel de Galicia. Agora non somos nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira, pero hai unhas feiras de mel en todo Galicia. A nosa debuta este ano, pero queremos debutar potente, dun xeito potente. Está coordinando Abelino e estamos contando co mellor da apicultura de Galicia, e, por tanto, tamén vamos a mirar se podemos traer algún estranxeiro. En definitiva, que Lalín, o que veña aquí a Lalín dar unha volta, comer un cocido, ou pasear, ou facer mountain bike, ou montar a cabalo, ou facer calquera outra actividade en Lalín, que sepa que aquí que temos un mel de altísima calidade, que o pode comprar con toda a confianza, que sepa que temos uns queixos de toda a confianza e moi bons, que sepa que temos un pan de moita calidade, e que sepa, en definitiva, que temos uns produtos derivados do porco, lacós, cachuchas, chourizos, de moita calidade. Por tanto, o bo é que a xente, no aspecto gastronómico, que non pense que é só un cocido, senón que os produtos cos que se fan o cocido e os postres cos que se fan o cocido pódense comprar aquí perfectamente. Por tanto, eu sintereime moi satisfeito cando unha persona veña aquí a comer o cocido e leve para a súa casa, pois eso, unha bolsiña de chourizos, con algún lacón, con algún mel, con algún queixo, e o pan que agora podese conxelar e funciona bastante ben. A min, como me gusta bastante, ás veces, pois, por non poder ir onde el, compralo todos os días, pois o que faz é que o congelas, e a verdade é que está bastante bo. Non é o ideal, pero se non tes tempo de ir todos os días, tes unhas barras conxeladas ali no congelador, e salen, hai que conxelalo cando está fresco, claro, non se pode conxelar xa receso, pero se o conxelas funciona bastante ben. De feito, hai moita xente, sobre todo madrileños, que levan pan para conxelar e que lles dura moito tempo. Algo? Sí, os cocidos do Camiño estamos pendientes, presentamos a Xunta de Galicia. Eu non quero anuncialo para non debullalo. A ver, nos contratamos a empresa de Montilla, que é unha empresa especializada na materia, que fixo o da Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra saleu ben, mezcla gastronomía con música, etc. Se non lo dan, pois anunciaremos lo que é. É algo que leva música, cultura, gastronomía, un pouco un entrelazado cultural, gastronómico, para darlle algo máis que decir, ven a Lalín a comer. Ven a Lalín a comer, non? Oye, pois vamos ter aquí unhas actuacións musicales potentes, e un pouco revitalizar aquel lema que tiñamos de Lalín Marcha, acordados, que metía bastante xente en Lalín. Pois Lalín Marcha, pero noutra fase. Non o Lalín Marcha aquel de tomar Cuba Libres, non. O Lalín Marcha máis acorde cos tempos, non? Entón, se non lo dan, que espero que sí, xa vos diremos de que vai, pero tamén é para presentalo pronto. E logo os cocidos do Next Generation vai depender de que non lo den ou non. Nós estamos traballando en dúas solicitudes de axudas deste fondo Next Generation e van ser relacionadas co turismo e no gastronómico. Entón aí, pois, se non lo conceden, calquera dos dous, pois, significarán tamén cartos para potenciar a marca cocido de Lalín e potenciar o pobo de Lalín. Porque, como digo eu, o cocido é unha disculpa, pero o plato do cocido é a guinda dun pastel. O pastel é o noso pobo, é todo Lalín. Porque aquí do cocido non se benefician só os que o venden nos seus restaurantes, como algúns que estás aquí. Benefician todo o mundo. O que produce grelos, o que produce os porcos, o que prepara os chourizos, o que fai os queixos, o que colla mel, o que fai o pan. Aquí beneficiase moita xente. E de paso, pois ben vedes que de paso que veñen por aquí, ao mellor tomar un aperitivo antes de tomar o cocido, tamén caen en algún comercio e compran algunha roupa, ou compran algúns zapatos, ou compran algunhas cousas. Entón, é algo que beneficia transversalmente a todo o que ten que ver co comercio do cocido, pero tamén indirectamente a xente que ven a Lalín, pois o comercio de Lalín ten un nombre importante e tamén se aproveita para vender algo. Eu recordo que o ano pasado andábamos con un proxecto de medio ambiente ca Diputación, veo aquí o vicepresidente da Diputación, Cesario Mosquera, e máis o técnico que leva medio ambiente ali na Diputación, que fomos ver aí un proxecto para a posibilidade de ver un proxecto relacionado co rural, e inviteinos, obviamente, a tomar un cocido, e como era cedo, pois quedaron facendo unhas compras, mentres eu viñen traballar aquí un pouco, e cando cheguei ali a comer con eles, cada un tiña unha bolsa de compras, e
bueno, iso é bo para Lalín, polo tanto, o cocido é algo transversal. Bueno, pois se non hai máis preguntas, moitas gracias, e queda presentado o pin do cocido, inaugurado, por así dicilo, o pistoletazo de salida deste mes do cocido, e confiemos en que ao final do brau poidamos facer un balance dicindo o cocido deste ano foi ben para a economía lalinense. Así que animarvos a vender máis cocidos que nunca, a vender máis queixos que nunca, a vender máis mel que nunca e máis pan que nunca. Con iso nos sentimos xa satisfeitos.